A Junta de Andalucía mantén activado o nivel 2 de emerxencia ante o forte impacto da borrasca Leonardo. Máis de 3.500 persoas continúan desaloxadas. A situación é moi complicada, con 14 ríos e 10 encoros en nivel vermello por risco extremo de desbordamento e máis de 80 estradas cortadas. A Unidade Militar de Emerxencias traballa na comunidade para mitigar os danos. Tamén Galicia está en alerta pola borrasca Leonardo, sobre todo polo vento e a chuvia no interior da provincia de Pontevedra e no sur da de Ourense. A Xunta suspendeu as actividades no exterior dos colexios do interior da provincia pontevedresa e 16 concellos xa se preparan para o peor desta borrasca que chega esta noite. Hoxe houbo varias incidencias, anegamentos e desprendementos. Galicia impulsa a renovación das residencias de maiores. A Xunta destina 40 millóns de euros para mellorar as instalacións e o benestar dos usuarios. Durante a visita á residencia de Campolongo, Alfonso Rueda afirmou que a atención aos maiores é unha prioridade. Boas noites. Andalucía leva a peor parte da borrasca Leonardo. Máis de 3.500 persoas tiveron que ser evacuadas das súas casas polas enchentes. A auga asolagou estradas e mantén cortada a circulación ferroviaria. A esta hora hai 14 ríos e 10 encoros andaluces en nivel vermello con risco extremo de rebordamento. Andalucía está en situación límite polas chuvias que trae a borrasca Leonardo. A auga inunda estradas, campos de cultivo e vivendas en dúcias de localidades, sobre todo nas provincias de Granada e de Cádiz. Na comarca de Grazalema, na Serra Gaditana, onde caeron case 300 litros en 12 horas, as rúas convertéronse en ríos e a auga filtrase polas paredes das casas e cae a chorro polos enchufes. Hemos tenido cortes de luz en las casas, alguna gotera que nunca habíamos tenido. O caudal dos ríos andaluces está alcanzando cotas históricas. 45 leitos están en risco máximo de enchentes, 14 deles en nivel vermello, igual que 12 encoros da comunidade. Está rompiendo las paredes del río. El río tira por lo más fácil, que es la tierra. Está arruinando todas las huertas, está arruinando garajes, está arruinándolo todo. 1.200 axentes da Garda Civil e 300 militares da UME vixían as zonas máis conflictivas e preparan barreiras de protección para evitar inundacións e desprendementos. En Ubrique hai unha persoa ferida ao caer sobre a súa casa un penedo de gran tamaño. Os equipos de emerxencia evacuaron máis de 3.500 persoas en Cádiz, Málaga, Granada, Huelva e Xaén, e hai varios municipios illados. A circulación tamén está afectada. Hai máis de 80 estradas cortadas e continúan suprimidos a maioría dos servizos de tren en Andalucía. Tamén Galicia espera os efectos de Leonardo. Vai ser unha madrugada especialmente complicada, con moito vento e con moita chuvia. No interior da provincia de Pontevedra, o aviso laranxa afecta a 16 concellos, onde se agardan máis de 80 litros de auga por metro cadrado en só 12 horas. Patricia. Sí, a Xunta activa desta madrugada unha alerta laranxa por chuvias intensas neses 16 concellos do interior da provincia de Pontevedra, que son precisamente os mesmos nos que a semana pasada tamén as precipitacións obrigaron a activar un aviso vermello. En lugares como este, en Cuntis, os veciños que viven máis preto do río Gallo toman xa medidas ante posibles rebordamentos do caudal dun río que xa vai ao límite polas chuvias de días anteriores. En Cuntis, un dos concellos afectados, prepáranse para o que poida chegar esta madrugada. Moitos teñen que sacar os coches, teñen que poñer cousas ás portas para que non entre agua. Pero bueno, hai que estar alerta. Pondrei ao mellor o que son unhas tablas o que nas portas. E bueno, o que sea será. A enchente do río Gallo centra a atención dos veciños. A semana pasada, un dos seus afluentes desbordouse provocando inundacións. Preocupa sempre. Se bota por fora, entra agua nas casas, pero bueno, que se vai facer? Algúnas casas poñen así uns tableiros diante das portas e outros esperando que entre, como eu, que non teño maneira de salvar. Segundo a Axencia Estatal de Meteoroloxía, poderían acumularse máis de 80 litros de auga por metro cadrado en 12 horas. A chuvia afecta bastante, xa solamente derrubes polas estradas, carreteras anegadas de auga. A Cañiza, Covelo, Fornelos de Montes, Alama, Cerdedo, Cotobade, Campolameiro, Moraña, Cuntis, Forcarei, A Estrada, Silleda, Vila de Cruces, Agolada, Lalín, Dozón e Rodeiro son os concellos afectados.
Tamén hai problemas ca cantidade de auga caída en Ourense. O Concello de Xinzo decreta por primeira vez o plan de inundacións. Varios afluentes do Limia rebordaron obrigando a cortar estradas. O terreo xa non absorbe máis auga e preocupa que poida empezar a entrar nas casas nalgunhas aldeas. Así están os dous institutos de educación secundaria de Xinzo de Limia. A auga solaga as zonas exteriores e no lago de Antela entrou no interior e inhabilitou varias aulas da planta baixa. Los padres tienen que estar tranquilos, en el momento que hay alguna incidencia somos los primeros en comunicarles a ellos que se suspenden las clases. No concello hai unha chea de estradas e pistas cortadas polos desbordamentos do río Nocelo Faramontaos, afluentes do Limia que está no límite laranxa. En 45 anos que levo aquí en Xinzo nunca vin esta cantidad de auga. Unha cousa que non acordo na vida, non acordo. Agora non sei. Dicen que sigue toda a semana chovendo, entón esta xente destas casas por aquí, estes animaliños van a morrer afogados. O Concello de Xinzo decretou por primeira vez o plan de inundacións para coordinar a resposta de todas as administracións ante esta situación que consideran de emerxencia. O que pedimos é, lógicamente, a cidadanía que non utilice eses viales, que utilice outras vías alternativas e que intente desplazarse o menos posible en coche. Tamén está en aviso laranxa o Miño o seu paso por Ourense. Estas chuvias torrenciais súmanse ás dos últimos días e disparan o nivel dos encoros que rexistran a maior suba semanal en 40 anos. En Galicia están de media por riba do 80% da súa capacidade, 13 puntos máis que hai unha semana. E o encoro dos Peares aliviando auga polas 4 comportas. Está ao 98% da súa capacidade. Un pouco máis abaixo, o Miño recibe a auga do Sil. Claro, aquí fai un embudo, ten baixado moito peor. Impresiona tamén a imaxe no encoro de Velle, cun caudal de 1.300 metros cúbicos por segundo. La fuerza, muchísima fuerza. Muchísima. Eso da miedo. 70 centímetros abertas as comportas, ainda quedalle moito marxe para chegar ao máximo. En 12 días de xaneiro choveu o dobre ca un xaneiro normal e iso reflíctese nos caudais. O nivel de ocupación dos encoros galegos incrementouse un 20% con respecto hai 2 semanas e a situación aínda non tocou teito. La situación está estabilizada con tendencia a ir ascendiendo, a alcanzar el máximo el viernes y a partir de ahí, como digo, que empezar a descender lentamente, pero vamos a estar por lo menos la siguiente semana con los caudales bastante altos porque sigue lloviendo. As reservas hídricas aumentaron proporcionalmente. Na conca Miño-Sil alcanzan os 600 hectómetros cúbicos. Para que nos hagamos una idea, la capacidad del embalse de Belesar, que es el de mayor capacidad de Galicia, es de 640 hectómetros cúbicos, prácticamente se almacena un volumen equivalente. Traballan co pronóstico de chuvias cando menos ata o 13 de febreiro. A situación tamén é complicada na costa e irá máis co paso das horas, Andrea. Sí, efectivamente, a partir desta madrugada teremos activado un aviso laranxa por temporal costeiro nos litorais das provincias da Coruña e de Pontevedra, un aviso que se irá extendendo de cara á Mariña Lucense mañá ao mediodía. Este temporal vai nos deixar refachos de vento de máis de 60 km por hora e ondas que poderán chegar ata os 7 metros de altitude. Compre lembrar a importancia de non achegarse á primeira liña de costa, manterse afastado dos paseos marítimos e revisar os cabos e amarres das embarcacións. Ademais, hoxe, coincidindo coa preamar, aquí na provincia de Pontevedra estivo cortada a autovía entre Marín e a cidade de Pontevedra. Ferido hoxe o caerlle unha árbore en riba da furgoneta que conducía. Foi na A55 o seu paso polo Porriño. A árbore quedou na vía interrompendo o tráfico. Retiraron aos bombeiros e o tráfico quedou restablecido en cousa dunha hora. E arestora están a rematar os traballos de retirada do camión accidentado de mañá por un golpe de vento en Gondomar, na saída de Vincios da autoestrada do Val Miñor, a AG57. O condutor saiu ileso. Desde media tarde, un guindastre de gran tonelaxe está a retirar a formigoneira e maila a cabeza tractora que transportaba o camión góndola antes de levantar o propio vehículo. A circulación restableceuse xa a primeiras horas da tarde. Dos efectos de Leonardo non se librou sequera unha obra que leva 7 séculos aguantando temporais. Non é a primeira vez que se esborralla parte da torre de Torés, no concello das Nogais, pero das últimas horas foi o maior desprendemento que esta fortaleza medieval sofre nos últimos anos.
Galicia aposta pola renovación das residencias de maiores. A Xunta destina 40 millóns de euros á súa mellora. Alfonso Rueda visitou esta mañá un deses centros e dixo que a atención aos maiores é unha prioridade. Senda é a cadela que acompaña as persoas que viven na residencia de Campolongo, en Pontevedra. É un dos centros que a Xunta está reformando para mellorar o benestar dos maiores. Una remodelación que nos va a permitir ampliar hasta 130 el número de plazas, poder atender a casi la mitad de ellos grandes dependientes, que son en este momento lo que realmente la sociedad pide. Alfonso Rueda asegura que a prioridade do goberno galego é atender os maiores. Seguiremos facendo o necesario e priorizando recursos para que a xente maior poida envellecer como queira e os que optan por unha residencia que teñan todas as comodidades que merecen despois dunha vida de traballo. A Xunta leva investidos 40 millóns de euros no que vai de legislatura na reforma das residencias públicas de maiores de Galicia. A conselleira de Política Social solicítalle unha reunión urxente ao ministro de Dereitos Sociais e pídelle que inste a Pedro Sánchez a retirar o recurso que afecta á dependencia. Fabiola García destaca que o plan de choque da Xunta ten por obxectivo reducir a espera dos galegos para que reciban a avaliación de dependencia e discapacidade e advirte das consecuencias negativas que supón este recurso. Hoxe conmemórase o Día Mundial contra o Cancro. Nun chío na súa conta de Xe, Alfonso Rueda comprométese a manter a Galicia á vanguarda da loita contra esta doenza. O presidente da Xunta lembra a importancia de acompañar os enfermos de cancro. Malabarismos é o que está facendo o goberno para intentar atopar apoios para aprobar as medidas antidesafiuzamentos. A esta hora non conta cos apoios necesarios. A Junts non lle vale o que pactou o goberno co PNV, é dicir, que os propietarios dunha ou dúas vivendas queden fora do veto aos desafiuzamentos. Os independentistas queren máis protección para os propietarios. Votarem en contra de prorrogar una mesura que no només no soluciona el problema, sinó que és injusta. O goberno mantén aberta a porta da negociación. Vamos a negociar con todos los grupos y hasta el último momento. Y por tanto, yo le pediría a todos los grupos y también a Junts que hagan ese esfuerzo. Pero Podemos, contrarios a calquera recorte na protección contra os desafiuzamentos, tampouco lle vai por fácil ao Executivo. A consecuencia de este pacto criminal entre el PSOE y el Partido Nacionalista Vasco, va a haber muchas personas desprotegidas. Ese pacto co PNV, excluindo os propietarios dunha ou dúas vivendas, provoca reticencias, incluso entre os socios. No es la posición que yo defendería, si usted me pregunta, ¿no? Si yo fuera, por ejemplo, ministra de Vivienda. E por distinto motivo, entre algúns socialistas entenden que se debería ampliar a propietarios de máis vivendas. Eu creo que para dúas propiedades, para un determinado número de españois, pois é unha cuestión, claro, de aforro familiar, basicamente, non? Pola súa parte, o Partido Popular considera que non se pode responsabilizar aos propietarios da falta de política social do goberno. Lo que está intentando hacer el gobierno es expropiar el derecho de un arrendador a cobrar su renta. Y aún encima decirle a ese arrendador que es el culpable de lo que el gobierno no hace. Os sindicatos manteñen a folga xeral no sector ferroviario para a próxima semana. Tras reunirse hoxe por vez primeira co ministro de Transportes, segue en pé unha convocatoria que reclaman máis seguridade e investimentos para evitar colapsos como os dos rodalías de Cataluña. O ministro subiu o seu despacho só 3 dos sindicatos que se manifestaron onte, UGT, Comisións e o Sindicato de Maquinistas. Todos exixen compromisos de curta e de longa distancia, protocolos para detectar rápido riscos como o de Adamuz e máis investimento no mantemento da rede. Seguimos manteniendo nuestra convocatoria de huelga porque no tenemos todavía respuestas a nuestras reivindicaciones concretas. Creo que es demasiado pronto para saber que es necesario o que no. Sabemos que los ferroviarios quieren mostrar su descontento con la situación actual. El Ministerio se ha mostrado bastante conciliador, con disposición a escucharnos y comenzaremos a trabajar porque tienen que salir las propuestas. Nosotros, desde luego, estamos abiertos a incrementar el gasto en mantenimiento, porque aunque creamos que no es la raíz última del accidente, sí creemos que todo lo que se invierta en mantenimiento y en reposición de activos, pues va a redundar en beneficio de la seguridad.
Xa ofrecía onte puente no Congreso. Hoxe o Goberno volve pechar filas co ministro. Quiero reiterar el apoyo al ministro Óscar Puente, que creo que está liderando las enormes dificultades que en estos momentos vivimos. Mentres, Renfe paraliza a compra de 30 trens de alta velocidade que tiña previsto encargar este ano. A compañía di que agora as prioridades son as vítimas dos accidentes e restablecer o servizo en Andalucía. Óscar Puente volveu ser protagonista hoxe no Senado. A Cámara Alta aprobou unha moción na que de novo se pide a dimisión do ministro de Transportes, desta volta tras a traxedia ferroviaria de Adamuz. Con esta, Puente xa foi reprobado en 4 ocasións. A proposta do Partido Popular contou con 151 votos a favor, de PP, Vox, UPN e Esquerra. Junts abstívose. A actriz Elisa Mulía retira a súa acusación contra Íñigo Errejón por presunto abuso sexual. Din que non supón unha retractación dos feitos que asegura son certos. Afirma que o fai por razóns de saúde porque non quere cargar soa con algo así. E lamenta que as outras mulleres que publicaron denuncias anónimas non o fixeran nos xulgados. A comezos deste ano decretouse a apertura de xuízo oral contra Errejón e a acusación popular mantense na causa. Máis asuntos, atención os que estean pendentes das oposicións no ensino, porque este ano saen convocadas 1.600 prazas en 42 especialidades. A gran maioría, case 1.400, son de acceso libre, e delas, máis do 60% son para o ensino secundario, 852 prazas. Na Xunta din que a oferta está deseñada para reforzar a atención á diversidade e o ensino de linguas estranxeiras. O Supremo anulou unha terceira sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia sobre o Hospital Álvaro Cunqueiro por dúbidas sobre a imparcialidade de Luís Villares, ex-líder de En Marea e un dos maxistrados que xulgou o caso. Na súa etapa política, Villares pronunciouse en varias ocasións en contra do modelo elixido pola Xunta para construir o hospital. Por iso, o Supremo ve risco de que non fora imparcial neste asunto. É a terceira vez que se lle anula unha sentenza por ese mesmo motivo de falta de imparcialidade. Galicia aspira a liderar a explotación da enerxía eólica mariña en España. O Goberno Central lanza hoxe unha consulta para sacar a primeira poxa da eólica mariña flotante. Queren atraer investimentos por máis de 20.000 millóns de euros. A profundidade en boa parte da costa española obriga a empregar sistemas flotantes. E agora un dos primeiros pasos será delimitar as zonas onde se poderá instalar. E Galicia é unha das principais opcións xunto cas Canarias e Cataluña. A conselleira de Economía, María Jesús Lorenzana, defende que Galicia conta cas condicións idóneas para desenvolver a enerxía eólica mariña. E reclama que a poxa inclúa o abaratamento da enerxía para os galegos e beneficios para o noso tecido empresarial. Isto repercuta nas nosas industrias e no abaratamento das facturas eléctricas dos cidadáns. Por iso, pois reclamamos que nestas subastas que acaban de ser anunciadas polo Goberno Central, Galicia sea das primeiras comunidades autónomas onde comece a desenvolverse as subastas e, polo tanto, a enerxía offshore. De novo, os gases dun xerador eléctrico parecen estar detrás dun suceso tráxico, desta vez en Meis. Morreu un veciño de 36 anos que fora prender o xerador no supermercado de súa nai porque marchara a luz. Atoparon inconsciente pola mañá no garaxe onde estaba o motor, probablemente intoxicado por monóxido de carbono. Rotos pola dor, familia, amigos, traballadores e veciños da vítima asistían incrédulos ao levantamento do cadáver contra as 11 da mañá. Tiña 36 anos e era o fillo da propietaria do supermercado ubicado no baixo deste edificio de Meis. A medianoite achegouse para pôr en marcha un grupo electróxeno porque se fora a luz. Cando chegaron a abrir o negocio pola mañá, localizárono inconsciente no garaxe. Os bombeiros certificaron que había unha concentración letal de monóxido de carbono. Como hipótesis principal é o funcionamento de un grupo electróxeno que estaba funcionando no garaxe da zona e que en este caso posiblemente o uso prolongado e a mala ventilación do local provocou esa acumulación, en este caso, de monóxido. O tarado que nos temos do explosímetro empeza a pitar a partir de 20 partes por millón e o 0,61 comunicounos que no momento en que eles entraron chegaron a medir hasta 400. Supoñemos que levaba xa un bastante rato na zona e posiblemente a exposición prolongada foi o que provocou este caso a súa falecemento. Os servizos sanitarios só puderon certificar a morte do home. Os bombeiros de Ribadumia ventilaron o local para poder liberar a elevada concentración de gas existente.
A Garda Civil investiga 4 menores de Nigrán por agredir un rapaz de 13 anos. Os investigados de entre 16 e 17 anos gravaron en vídeo a agresión. Nas imaxes vese como o obrigan a poñerse de xeonllos e como lle acaban dando unha lavazada. Tamén identificaron outro neno de 13 anos por escribirlle mensaxes ameazantes á vítima para que non os denunciase. A Fiscalía Indonesia pide 18 anos de prisión pros acusados de matar a ferrolá Matilde Muñoz. Considera como agravante o sufrimento que lle causaron á vítima antes de morrer asfixiada. Os individuos están acusados de homicidio, asasinato premeditado e roubo con violencia. A policía detivo outro presunto implicado nun dos maiores alixos de cocaína nunca incautados en Galicia, as máis de 3 toneladas interceptadas en setembro na Pobra. O novo arresto produciuse nesa mesma localidade. 5 meses despois segue traendo cola a Operación Saona. A Policía Nacional detivo na parroquia de Santa Cruz, na Pobra, o propietario dun taller metalúrxico que fabrica remolques semellantes aos 2 empregados naquela madrugada de setembro. Neles os narcos trasladaban os fardos coas 3,6 toneladas de cocaína que acababan de descargar dun narco submarino nunha praia da vila. Boa parte da carga perderona durante a persecución policial tras ser sorprendidos pola policía. O resto apareceu a mañá seguinte nun soar próximo. Aquela noite a policía detivo os 3 presuntos tripulantes da embarcación, un colombiano e 2 ecuatorianos. Nos días posteriores caeron outros 9 sospeitosos. O detido este mércores é irmán dun deles, de quen se sospeita que era o encargado de organizar a logística para o traslado da droga en terra. Daqueles 12 primeiros detidos, 7 seguen en prisión provisional e outros 5 están libres con medidas cautelares. O arrestado este mércores, investigado por tráfico de drogas e integración en organización criminal, pasará mañá a disposición xudicial en Muros. Marius Borg, o fillo da princesa herdeira Mette-Marit de Noruega, negou o papel da súa nai como cómplice nun xuízo en que se declara inocente dos cargos de violación e maltrato. Nun proceso en que está a ser xulgado por un total de 38 delitos, Borg xustifícase pola presión ca que medrou desde neno. Marius Borg, fillo da princesa Mette-Marit dunha relación anterior ao seu enlace co príncipe Haakon de Noruega, negou que a súa nai manipulara o seu teléfono para eliminar gravacións de violacións antes de entregalo á policía. Tamén dixo que leva unha vida de sexo, drogas e excesos como resposta á presión dos medios de comunicación por ser fillo de quen é. Marius Borg afronta 4 acusacións de violacións a distintas mulleres mentres dormían, 6 de conduta sexual vexatoria e outros de drogas, ameazas, alteración de orde pública ou de tráfico. O fillo da princesa herdeira que declara en Oslo negou as acusacións de violacións, maltrato e gravacións, pero si recoñeceu unha agresión a unha muller e ameazas. Tamén admitiu ter transportado varios kilos de marihuana para unha terceira persoa e varios delitos de tráfico. En total, 38 cargos que, de ser declarado culpable, poderían condenalo a varios anos de cárcere. Chega ao Centro Gaiás a primeira exposición internacional do ano, Mundo Expandido, unha mostra interactiva que reflexiona sobre os límites entre a realidade física e a virtual. Inclúe un cubo que recoñece a silueta de quen entra nel e reacciona ao movimento ou filtros de realidade aumentada que modifican a nosa cara. Un total de 80 obras da Fundación Telefónica que se pode visitar ata o mes de agosto. Febreiro de 1990, primeira emisión na televisión de Galicia de Doutor Slump, unha disparatada comedia que ten lugar en Penguin Village, onde vive o inventor Senbei Norimaki, brillante pero moi vago e un desastre social. Arale é un androide que creou este inventor, un robot con aspecto de nena inxenua, hiperactiva e cunha forza descomunal que non entende o mundo humano. Cada episodio xira alrededor de situacións absurdas, inventos que saen mal, os veciños de Arale que son aínda máis raros ca ela. Unha xoia do humor cunha lexión de fans. Segundo o INE, hai 24 persoas en Galicia que se chaman Arale. Poucas me parecen. Ata mañá. Tivemos xinasia na escola hoxe. E ao cambiar a roupa, sorprenderonse e dixeron que me faltaban cousas. Din que me falta unha cousa moi importante. Cousa importante? Pois que non teño... Queridos neniños de todo o país, non escoitastes nada, verdade? Pois quero